boa tarde a todos e a todas. Imos abrir esta sesión do pleno extraordinario deste 6 de febreiro. O primeiro punto da orde do día é a aprobación, se procede da acta do pleno ordinario do 27 de xaneiro de 2025, que se ninguén ten nada que engadir ou modificar, pois daríamos a aprobada por asentimento. O segundo punto da orde do día, que é para o que hoxe estamos aquí, é a aprobación do Concello de Ribeira na participación do Plan Provincial de Obras e Servizos, o Plan Único 2025, que nos ofrece a Deputación da Coruña. Para que as persoas que nos están escoitando e tamén toda a veciñanza poida coñecer o importe deste plan, dicir que a Deputación da Coruña destina 1,7 millóns de euros ao Concello de Ribeira, unha contía inicialmente superior a que se destinaba o ano pasado e que previsiblemente tamén será maior na segunda achega que fagan ao longo deste ano 2025. Para quen non coñece o funcionamento deste plan único da Deputación, dicirlles que a Deputación a principio de ano disponibiliza para os concellos pois unha cantidade de cartos que neste momento xa supera os 100 millóns de euros e que nunha segunda anualidade ao longo de 2025, pois espera engadir uns 15 millóns de euros máis a ese plan único. E para que a xente que nos está escoitando dende a casa poida ter unha referencia de canto, se iso é moitos cartos ou poucos, non? Dicir que a Deputación da Coruña destina máis cartos para os 93 concellos da provincia que a Xunta a través do Fondo de Cooperación Local para todos os concellos do país. E, ademais, un fondo de cooperación local que leva unha década conxelado, non? Esta cifra de 1,7 millóns de euros que imos recibir no Concello de Ribeira xa supón un reparto de fondos por criterios obxectivos e transparentes. Nese sentido, un 10% distribúese mediante unha cota fixa, un 5% é polo esforzo fiscal, un 15% polo número de parroquias que temos e un 35% pola poboación e outro 35% pola superficie do municipio. Estamos, pois, falando dunhas contías que se distribúen de maneira equitativa ao longo dos concellos de toda a provincia e hai que destacar que iso é unha forte aposta pola Deputación da Coruña nestes momentos, non? Dicirlles que as escollas que se fixeron dentro do Concello de Ribeira para a escolla das diferentes actuacións, pois tamén responde a criterios razoables en base ás análises das demandas veciñais específicas de cada parroquia, porque o noso obxectivo é mellorar a calidade de vida dos nosos veciños e veciñas e priorizamos aquelas actuacións que teñan un impacto maior no seu benestar, non? Nese sentido, gustaríame destacar que destinamos unha parte importante destes fondos da Deputación Provincial a servizos básicos. Estou falando de saneamentos, dotacións de auga potable ou de pavimentacións nas rúas. Estas actuacións que vou describir proveñen desa reflexión que ao longo das últimas semanas fixemos dentro do Goberno municipal e independentemente da parroquia onde correspondan, o que perseguen é seguir ampliando esa rede de servizos esenciais ás parroquias. No tocante a saneamento, contemplamos a ampliación do saneamento na Rúa Cristal, en Olveira, cun importe de 43.000 euros. A ampliación do saneamento no lugar da Ponte en Artes por 67.000, a ampliación do saneamento nos Muiños de Oleiros por 84.000 euros. No tocante ao abastecemento de auga potable, a renovación da rede de abastecemento nos Mosqueiros, en Castiñeiras, con 52.000 euros, para evitar que os veciños e veciñas de Castiñeiras sigan tendo eses cortes de suministración de auga potable de maneira recorrente. E tamén contemplamos a pavimentación e a renovación da rede de abastecemento da Rúa da Agriña en Palmeira con 116.000 euros. Nunha primeira actuación, porque saben que esa rúa ten unha distancia considerable e non fomos capaces de contemplar a súa integridade, pero sí xa un primeiro tramo. En pavimentacións de rúas, que tamén nos pedía a veciñanza, a pavimentación dunha rúa principal, como é a Rodríguez Bautista en Ribeira, por case 80.000 euros, ou a pavimentación da Rúa Buenos Aires entre a Rúa do Canaval e a Travesía de Buenos Aires por 93.000 euros en Corrubedo. Unha especial mención a dúas actuacións que tamén nos pedía a veciñanza, como era a mellora dos espazos para a comunidade, espacios de ocio e de lecer, como son as novas gradas para o público do campo de fútbol de Carreira por máis de 260.000 euros, unha actuación que xa foi proposta, foi a máis
a que máis apoio estivo na consulta veciñal que abrimos no mes de xaneiro, e tamén a renovación do parque infantil da Rúa Castelao en Aguiño, que é unha actuación que tamén nos piden os propios veciños e veciñas de maneira recorrente. Por outra parte, estes fondos destinamos unha contía de case 800.000 euros a gasto corrente. Este equilibrio, quero destacar que é fundamental para garantir os servizos básicos municipais. Neste momento, imos destinar esa contía a limpeza viaria. Eses 800.000 euros de gasto corrente tamén facilitan que Ribeira non teña unha subida de impostos e compre ter en conta de que hai outros concellos como veciños, como neste caso Boiro ou a Pobra do Caramiñal, que destinan a totalidade dos fondos do Plan Único a esta cuestión, non a gasto corrente. Dende logo, o Concello de Ribeira preferiu destinar unha parte a gasto corrente para evitar esa suba de impostos aos veciños e veciñas, para soster esa subida que houve exponencialmente do coste dos servizos públicos, pero tamén unha importante achega para impulsar investimentos necesarios como os que acabo de mencionar. E a todo isto, este 1.700.000 euros, hai que sumar o que aprobábamos recentemente no pleno de xaneiro, do 10 de xaneiro, que son 134.000 euros destinados a actuacións sociais. En ese sentido, aprobábamos contratar unha educadora social para a Casa de Acollida Temporal de Encarreira, tamén o reforzo do servizo de axuda no fogar ou unha nova liña de axudas destinada á autonomía das nosas persoas maiores, tanto de mobilidade como de atención psicofísica. Antes de rematar esta intervención, quixera facer mención a un aspecto fundamental como é a toma de decisións deste plan único, porque tivemos en conta a participación veciñal a través de consultas públicas, o que nos permitiu escoitar activamente cales eran as demandas que nos chegaban dende cada parroquia, e grazas a esas achegas fomos capaces de saber priorizar cales eran as actuacións fundamentais para destinar neste plan único de concellos. Evidentemente, foron moitas as achegas que recibimos e non fomos capaces de contemplar todas elas neste plan único. Dicirlles a esa poboación que fixo as achegas que lles damos as grazas e tamén teremos a súa opinión en conta para os orzamentos deste ano 2025 ou, por exemplo, tamén para outras subvencións e fondos que poidamos recibir por parte de outras administracións. En definitiva, tamén responden a ese traballo previo que vimos facendo dentro do Goberno o ano pasado con esas consultas tamén veciñais que fomos parroquia por parroquia para escoitar as súas inquedanzas. En definitiva, son actuacións que hoxe propoñemos ao seu debate porque consideramos que son positivas para o conxunto de todo Ribeira, da súa cidadanía, e perseguen mellorar a calidade de vida da súa poboación e tamén o benestar social que hai nas nosas parroquias. Pola miña banda, nada máis, e xa lle cedo a palabra aos grupos. O señor Suárez Puerta, polo PSOE, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Este pleno, ten unha curiosidade que me gustaría salientar xa de entrada e despois xa non me centrarei nas obras. En primeiro lugar, a min gustaríame saber por que o Partido Popular tiña convocado unha rolda de prensa a primeira hora da mañán do luns, se descoñecía todo o que din que descoñecían. En segundo lugar, falan de goberno dictatorial con todo o respeto, os que se lles chama nostálxicos non somos precisamente os do Partido Socialista. En segundo lugar, tamén decir que falan de falta de transparencia e de que non se lles traslada información. Hai membros do Partido Popular que ahora mismo están presentes aquí que nin descargaron nin abriron a carpeta na que se encontra a documentación, polo tanto, un pouco máis de seriedade. Ben, vou-me centrar ahora mismo nas obras. Se propón para a carreira o novo graderío público para o campo da Guía por un coste de 260.000 euros. Creo que non se vai a poñer en dúda tampouco o que escribiu tanto o arquitecto por un lado como a enxeñera por parte noutros. Explica en que consisten as obras e tamén explica o estado actual da grada. Actualmente hai unha grada e un asento colindante en moi mal estado de conservación, é o que din, e por tanto hai que levar a cabo esta obra. Isto debe ser parte da herdanza.
Esta obra vai consistir na demolición de aseos públicos e da grada para construir unha nova que terá unha capacidade de unhas 112 personas, que terá en baixo un almacén de uns 115 metros cuadrados e un aseo. Crearánse rampas de acceso para que se poda acceder a toda a grada e o servicio será totalmente accesible. O plazo de ejecución previsto, se non hai ningún inconveniente, será de uns 6 meses. Se queren mirar a información, indicolle a páxina 377. Ben, a obra en este caso é unha obra que maioritariamente foi pedida por tanto polos veciños, pois recibimos cerca de 45 peticións das 70 que veñen da parroquia de Carreira, as que ademais hai que añadirlle unhas 12 peticións a maiores de cidadáns de Ribeira que solicitaron que se levara a cabo esta obra. Por lo tanto, é unha obra ampliamente demandada e necesaria e solicitada tamén por todos os grupos, xa que se incluía dentro da batería de solicitudes que fixo o Partido Popular. Despois, destacar dentro desta consulta que nos permite facer un pouco unha radiografía das peticións dos veciños das parroquias, cales son os 3 términos máis repetidos dentro da parroquia de Carreira. Se me dá tempo intentarei non facer no resto das parroquias. Eles falan de arranxos, falan de circulación do tráfico e de accesibilidade. Son as 3 peticións principais que fan. En segundo lugar, temos en Aguiño a renovación do parque infantil da Rúa Castelao por un valor superior a 79.000 euros. Tamén di aquí a ingeniera que o parque está bastante deteriorado, con juegos antigos e pavimento de caucho en mal estado. Repito, isto non é a miña opinión, isto é un informe feito por un técnico que igual tamén queren desmentir. Consiste en crear unha superficie de juego máis amplia na que se colocarán un equipo combinado de tobogáns, plataformas e unha zona de trepa, un columpio doble con 2 asentos planos e un nido cesta, 2 muelles de figuras de animales e un balancín con tipo carrusel. Contará con pavimento de caucho continuo toda a zona e a valla que se acaba de instalar manterase. Tamén indico se queren, están os planos na páxina 138 para que, se quere, por exemplo, a señora Brión poda consultalos. A obra demandada neste caso polos veciños que se nos fixo traslado, decir que en este caso só unha petición das recibidas neste concello dos veciños da parroquia de Aguiño coincidía cas proposicións do Partido Popular, entonces non se lles deu prioridade. En canto aos términos que máis se repetiron dentro de Aguiño eran asfaltado, pavimentación, señalización, e aínda que non é unha cousa que podamos meter dentro do POS, solicitaba un médico, imagino, porque non terminan de entender para que era o POS, pero tamén o deixo aí porque é unha cousa que se repetiu bastante. En Ribeira, a pavimentación da Rúa Miguel Rodríguez Bautista por un coste superior a 79.000 euros, no que o estado actual se dedica a un pavimento moi deteriorado debido principalmente al tráfico que soporta e al propio paso del tiempo. Falta de conservación, outra herdanza. A actuación irá desde o tótem, é dicir, no cruce da Rúa Lepanto e na Rúa Barreira, hasta o paso de cebra do parking do Centenario Previo, onde se encontra máis ou menos para que centre se xente unha tenda de pintura. O prazo de execución que se prevé é de un mes. Ningunha das solicitudes de Ribeira, das 120 solicitudes que recibimos, coincidía case do Partido Popular, digo porque se despois se queixan porque non se tuveron en conta as súas proposicións, e tamén para que entendan un pouco cales foron as formas de decidir. Solían repetir pavimentación, San Roque, prohibición de circulación nas zonas peatonais. Dentro tamén das peticións, solo había 4 nas que se solicitaba ou se falaba de seguridade, solicitando instalación de videocámaras, o cal sorprende, porque, según vostedes, Ribeira é un sitio moi peligroso, pero se ve que non é unha preocupación para os cidadáns, polo menos que nos trasladen directamente, están máis preocupados, se digo, polo mantenimento ou por San Roque. En Olveira vaise facer o saneamento en cristal por tamén un valor superior aos 43.000 euros. Non existe red de saneamento, é o estado actual que hai, o sea, outra herdanza de veciños que non teñen saneamento. A actuación consistirá na colocación de tubería de tipo SN4 de 250 milímetros durante uns 30 metros. Se instalarán 3 pozos de rexistro, se instalarán 2 bombas sumerxidas para impulsar as augas e se colocará unha plancha de formigón e armado no camiño. Se espera 3 meses. En Olveira, pois tampouco, sento dicir que non coincidían con ningunha das peticións do Partido Popular as que nos fixeron chegar os veciños. E os términos máis repetidos foron saneamento, carreteras,
Bueno, ustedes pedían unha pista deportiva e un parque, cando os veciños o que están pedindo é saneamento e carreteras. En Artes propónse a ampliación do saneamento no lugar de Aponte por un coste superior aos 66.000 euros. De novo, non existe saneamento. A actuación é do estilo descrita anteriormente, pero ten unha distancia de 201 metros. O plazo de execución é duns 4 meses. Tampouco neste caso coinciden as peticións que nos fixeron os veciños cas que propuxo o Partido Popular, e os términos máis repetidos foron saneamento, mantenemento e cultura, que neste caso é algo no que sorprendería un pouco, pero bueno, igual acertamos levando ali ao Festival do Bruón, ou igual por eso as propias asociacións nos pideron que o leváramos para ali. Ben, en Castiñeiras se propón a renovación da rede de abastecimento na zona dos Mosqueiros por un coste cercano aos 53.000 euros. O estado actual, según a descripción do proxecto, di que a tubería de agua potable da zona é moi antigua, experimenta continuas averías co perxuicio que elo supón para os veciños. Outra herdanza. A actuación ten un corte de demolición do pavimento para facer unha excavación, instalación de tubería para conducción de agua potable de PVC de alta densidade, 160 milímetros de diámetro. Vaise rellenar, vaise colocar distintas ventosas, válvulas de vaciado e colocar as respectivas arquetas, renovaránse as convertidas domiciliarias e haberá unha reposición do pavimento. O plazo que se espera é de uns 3 meses. Neste caso tamén sento dicirlles que tampouco coinciden as propostas presentadas polos veciños cas do Partido Popular. Dentro de Castiñeiras o que máis se solicitan son aceras, pasos de cebra e abastecimento. E rematando, señor Suárez. Sí, ahora mismo, señor alcalde, un segundo. O abastecemento na Rúa da Griña en Palmeira, que se coincide sí cunha que propuxo o Partido Popular e os veciños. Pasa que é un pouco máis corta da que propoñía o Partido Popular, xa dadas as cantidades ás que podemos chegar. A pavimentación da Rúa Bos Aires, que se vai a levar a cabo dende entre a Rúa do Canaval e a travesía de Buenos Aires, cerca de 400 metros. Dicir que esta é unha primeira fase, xa que facer toda a Rúa Buenos Aires dun golpe tería un coste moi elevado, non é viable actualmente. Dentro de Corrubedo repetíronse moito mantenimento, asfaltado e alumbrado, ampliación do saneamento nos Muiños, en Oleiros, con un coste de 85.000 euros. Tamén non existe ningún tipo de rede de saneamento, vaise colocar tubería, 421 metros. Esta tamén coincide cunha solicitud do Partido Popular, pero é un pouco máis corta, xa que eles pretendían chegar un pouco máis arriba, pero o mismo que no caso anterior non chegan as cantidades. Pedían un campo da festa en Oleiros e o Partido Popular non é viable actualmente. Ben, polo que entendemos que estas 9 actuacións que se propoñen permiten, dada a situación económica do Concello, a mellora solicitada polos nosos veciños, e entendemos que máis ou menos son as que quere a corporación, e agradecer a contribución dos veciños que trouxeron máis de 300 propostas que nos fixeron chegar. Esta contribución vai nos permitir facer unha composición real de cada parroquia, serán tidas en conta de cara a futuras actuacións, e simplemente comentar, xa que xa saben que son un ávido lector do seu semanal, decían outro día que estaba nas Berzas na última votación, simplemente dicirlle que menos mal que non estuve nas Berzas o día que tuveron que pasar vostedes á oposición. Nada máis, moitas gracias. Grazas, señor Suárez. Quen dado o Partido Barbanza Independente, señor Mariño de Bricio. Ten a palabra. Señor alcalde, muchas gracias, sobre todo también a todos los que nos estén escuchando por diferentes medios. Estamos aquí un año más para aprobar la participación en el Plan de Obras y Servicios, el famoso y conocido POS, en este caso, del 2025. Agradecer a todo el equipo técnico municipal la elaboración de los proyectos para que estuvieran hoy aquí en este pleno y, por supuesto, también a la Diputación. Como saben ustedes, se hizo un sondeo a toda la ciudadanía y, una vez estudiado, este equipo de gobierno presenta a este pleno y este grupo, el Partido Barbanza Independiente, como no podía ser de otra manera, integrante de este gobierno, pues va a apoyar. Y lo avala dando su apoyo a las siguientes obras que mencionaré más adelante y que entendemos son las más necesarias. No quiere decir
que las que quedan fuera sean menos importantes, las que se han sondeado, las que los diferentes grupos pueden haber oído de los vecinos y vecinas. Pero los presupuestos son los que son y un equipo de gobierno serio tiene que tomar todas y cada una de las decisiones que considere. Según ustedes, supongo, serán conocedores desde que este concello tenía asignado 1.646.000 euros, como más o menos estaba diciendo el señor alcalde anteriormente. En el anterior pleno, el anterior, ya se habían asignado, como saben ustedes, unos 134.000 euros para gasto social tan necesario, explicado por un servidor y concejal de esa área. Pues el área social y los vecinos más vulnerables para este gobierno, como he dicho en ese pleno, es lo primero y en cualquier otro gobierno entendemos que ese precio. De la cuantía total, mencionar también que se destinan alrededor de unos 229.000 euros para amortizar deuda con la entidad provincial. Y en el día de hoy, dentro de la asignación que tenemos de 1.282.000 euros, destinamos, como todos ustedes pueden ver en el expediente, unos 800.000 euros para gasto corriente, es decir, un 62% y un 38% para obras que a continuación pasaré a mencionar. Es importante este dato en comparación con concellos limítrofes. Pero miren ustedes destacar que lo asignado a obras y el plan complementario estamos hablando de cerca de unos 909.000 euros. 909.000 euros, repito. ¿Y qué es lo más importante de este dinero? Es que todos los vecinos que nos sigan, este gobierno ha intentado repartir ese montante de 909.000 euros de la mejor manera a todas y cada una de las parroquias. Y, señores de la oposición, también incluimos entre las parroquias a nuestra querida parroquia y madre Ribeira. Insistir en que vamos a mencionar obras en la red de abastecimiento, pues aparte del compromiso, como saben ustedes, que tienen y que tenemos que reducir todas esas pérdidas de agua en diferentes puntos, sobre todo de parroquias. Este gobierno tiene el firme compromiso de erradicar en lo posible esos cortes de agua tan molestos y continuos en muchos lugares, y somos conscientes de ello, y en eso estamos trabajando, y también pedimos disculpas y perdón por los cortes que se están produciendo en algunos momentos en algunas parroquias. Pues un servicio básico como el agua no puede ni debe tener cortes, y en eso estamos trabajando. Como no podía ser de otra manera, al igual que en cuanto a nivel, cuando me refiero en las elecciones a resultados electorales, permítame empezar por mi querida parroquia de Aguiño en la enumeración de los proyectos. Pero miren ustedes, ya que hablamos de Aguiño, el verdadero POS que necesita Aguiño son médicos, al igual que todos los centros de salud periféricos y el centro de salud de Ribeira. Más médicos y no tanta preocupación por crear centros de salud. Pues como todos ustedes saben, el tema de facultativos, lamentablemente, no puede ir en un POS, pues de ir a saúde sería o primeiro. Agradezco a mi compañero de equipo, el señor Furones, y concejal de Sanidad de este gobierno, el poder acompañar a vecinos de mi parroquia de Aguiño a la reunión con el consejero de Sanidad en el día de ayer. Está por ver si se materializan las palabras, pero xuntos podemos, y este viernes volveremos y volverán a concentrarse los vecinos de Aguiño a las 12 delante del centro de saúde. Y esto viene a cuento, pues que en la parroquia de Aguiño contemplamos la renovación integral con un diseño nuevo del parque infantil de Rúa Castelao. Por cierto, esperamos Rúa Castelao que sea asfaltada en breve, al no estar contemplada por el gobierno anterior, para sorpresa de todos y de todas. Al igual anunciamos que en breve también, y me lo están preguntando continuamente, ya se procederá al asfaltado de la Rúa Francisco Lorenzo Mariño, después de tantos años y de tantos problemas que ha dado esa calle. Un parque en Aguiño que ha sido de los primeros, ahí también. Bueno, ahí la herdanza, y también me incluyo porque en ese momento pues estaba yo ahí junto con el anterior alcalde, inaugurábamos ese parque ya hace bastantes años, pero el tiempo va pasando y se van deteriorando las cosas, y en estos últimos días se ha colocado también una valla de protección de forma provisional. Una demanda en este parque muy demandada, pues no todo también son hacer asfaltos. Creo que en los próximos meses Aguiño, bueno, meses largos, Aguiño tendrá un importante cambio a nivel de obras y en calles. Por lo tanto, enhorabuena, niños, niñas, padres, madres, abuelos, abuelas de Aguiño y vecinos de otras parroquias, porque Aguiño va a tener también un hermoso parque para poder disfrutar. Y ahora damos un salto a otra parroquia, a Ribeira, en la cual vamos a pavimentar la calle Miguel Rodríguez Bautista. Entendemos que es una obra
y una pavimentación muy necesaria, como todos estarán de acuerdo, sin poner en duda, y más ahora con la remodelación que estamos haciendo en este momento de la Plaza del Centenario limítrofes. Señor Mariño, ten que ir rematando. Sí, y de Ribeira nos vamos a la parroquia de Carreira, en la cual hace escasos días inauguramos con bastante esfuerzo y dedicación, en el tiempo que llevamos gobernando, un centro social. De Carreira, como hemos dicho y se ha dicho, pues contemplamos un graderío en el campo de fútbol. De ahí volamos, como dice el señor alcalde, que tengo que apurar, volamos rápidamente a Olveira con ese saneamiento en Rúa Cristal. Y de ahí, en el plan complementario, volamos también al saneamiento en lugar de Aponte, en Artes, un lugar también muy demandado, y de Artes también una insistencia también en ese tema. En Castiñeiras, una zona que también muy próxima y que tanto aprecio, junto con la remodelación que estamos haciendo en el litoral de Ameixida, vamos a renovar el abastecimiento en Rúa Mosqueiros. Y de ahí nos vamos también a otra querida parroquia, como es la de Palmeira, con el abastecimiento de Rúa de Agriña. Y de ahí volamos a la parroquia de Oleiros, que con mi querida concejala que tengo a mi derecha, no siempre me voy a referir a la izquierda, una parroquia que también está muy necesitada en saneamiento, y ahí también vamos a ampliar el saneamiento en la Rúa, en el saneamiento en los Muiños. Y de ahí ya, estoy finalizando, volamos a Currubedo, una parroquia tan bella que tanto en invierno, cuando nos azota estas ahora nuevas bombogénesis o lo que sea, vamos a asfaltar desde Rúa Buenos Aires, entre Rúa Canaval y Buenos Aires. Con todo esto que he explicado, somos conscientes que queda, señores vecinos y vecinas, queda mucho por hacer, pero como suelo decir en esto muchas veces, seguimos trabajando por y para todos los vecinos, con los medios y recursos que tenemos y nos dejan. En resumen, nada más, prevemos destinar, repito, 800.000 euros para gasto corriente dentro de estos 1.282.000 euros. Nada más, muchas gracias. Gracias, señor Mariño. Quenda do Bloque Nacionalista Galego, señor Vidal Peón, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Moi boa tarde. Ben, o Goberno de Ribeira trae a pleno para a súa aprobación os investimentos do Plan Único da Deputación. Uns fondos que destina este organismo para poder sufragar obras e servizos no noso concello, que teñen unha gran importancia debido á infrafinanciación das entidades locais. Esta inversión é fundamental para poder mellorar as infraestructuras no noso municipio. O Gallade da Xunta de Galiza uns fondos anuais fixos destas características para Ribeira, e non de forma arbitraria, dependendo de intereses partidistas como teñen feito cando gobernaron na Deputación. Neste exercicio vai destinarse a cantidade de 899.000 euros a obras, actuacións necesarias, que así nos lo fixeron saber as veciñas e veciños das parroquias da nosa cidade, como, por exemplo, melloras na pavimentación das estradas, renovación e ampliación dos servicios, así como abastecemento, saneamento, novas infraestructuras ou un parque infantil. Como é ben sabido, este Goberno ten como prioridade abogar, dentro do posible, por evitar o endeudamento das arcas municipais. É por isto que, para manter a calidade dos servizos, melloralos e facer fronte a unha subida xeneralizada dos prezos, o Goberno de Ribeira destina do Plan Único 797.000 euros a gasto corrente. Quixera agora expoñer os investimentos en obras propostos para cada parroquia. En Oleiros, a ampliación do saneamento nos Muiños. Seguir así desenvolvendo e ampliando os servizos no rural. En Currubedo, a pavimentación da Rúa Bos Aires, desde a travesía, da travesía, que ten o seu mesmo nome, ata a Rúa Canaval, 92.914 euros. Actuación solicitada polos veciños, debido ao seu mal estado, que é unha actuación prioritaria pola cantidade de tráfico que soporta este vial. Na parroquia de Palmeira, pavimentación e renovación do abastecemento na Rúa Agriña. Estrada moi deteriorada, que dá servizo a un amplo núcleo de poboación en Palmeira e que conleva tamén a renovación dos servizos. En Castiñeiras, a renovación da rede de abastecemento en Mosqueiros, que ca renovación xa tamén do paseo cumprimos con este proxecto as demandas da parroquia, mellorando servizos, que xa comezáramos o ano anterior noutras zonas de Castiñeiras. Ampliación do saneamento no lugar da Ponte, en Artes, para poder dar resposta á falta de servizos básicos nesta zona da parroquia. Olveira, a pavimentación e ampliación do saneamento en Rúa Cristal, 43.000 euros. Levan moitos anos as veciñas e veciños de Bretal agardando polo arranxo desta rúa e dos servizos básicos. En Ribeira, a pavimentación da Rúa Miguel Rodríguez Bautista, un dos principais viais do concello que circula gran cantidade de tráfico e co pavimento en moi mal estado.
Renovación do parque infantil da Rúa Castelao, en Aguiño, un parque con mobiliario e xa moi envellecido, e que a súa renovación foi moi demandada pola veciñanza. En Carreira, a grada no campo da Guía, unha inversión de 260.000 euros, a de maior investimento neste pós, ten a ver ca necesidade de facer unha nova infraestructura, pois a que existe actualmente ten un visible deterioro, o que pode ser un risco para o público que asiste aos partidos. Ademais, na ferramenta que se puxo a disposición das veciñas e dos veciños para que aportaran as propostas ás demandas desta parroquia foi, sen dúbida, a que máis solicitudes tivo. Como ven, e como dicía ao longo da miña intervención, obras que son necesarias e indispensables para renovar e crear novos servizos e equipamentos que mellorarán a calidade de vida das nosas veciñas e veciños. Actuacións que foron consensuadas, con criterios de obxectividade e equidade e que contan co respaldo do pobo porque se dá resposta ás demandas do mesmo. Moitas grazas. Señor Vidal, quenda do Partido Popular. Señora San Pedro, ten vostede a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Moi boas tardes, noites a todos e a todas. Señor Suárez Puerta, eu entendo que a vostede lle parece raro o mellor que os compañeiros non descargaran a documentación porque vostede a descarga vostede xa está. Eu descargo e comparto cos meus 9 compañeiros cos que preparo o pleno. Polo tanto, creo que non fai falta que os 9 descarguemos a documentación neste caso cando hai un único punto e o vou a defender eu. Decirlle tamén que efectivamente tiña unha roda de prensa o luns pola mañán para tratar outros temas. Casualidade co que me encontrei na prensa e co que xa todos coñecemos agora mesmo. Efectivamente, vostede como concelleiro delegado da área de informática, neste caso, me imagino, saberá que dende o venres non funcionaba a asinatura digital e, polo tanto, pode ser que un problema derivado deso sexa que non recibísemos. Eu despois lle podo enseñar aquí, xa ya enviei a vostede o que é o pantallazo da miña plataforma, a enviei ao grupo de voceiros e de como me constaba. Pero ben, creo que nunca me queixei por queixar, creo que cando me queixo é porque demando xusticia para un grupo como o meu, e creo que non o fago nunca nin por capricho, nin por desleixo, todo o contrario, creo que teño motivos máis que suficientes neste caso para terme queixado. Ao igual que podo decir que o señor alcalde si nos avisou de que o día 6 ás 8 da tarde iba a haber un pleno, que a mesma digo que nós non estábamos notificados para esa comisión. E despois, se quere, falamos do tema como delegado da área. Agora voume a centrar no que é esta aprobación do POS que traemos hoxe a este pleno, que tamén lle preocupa a vostede moitísimo agora que din os informes técnicos. En cambio, cando vostede gasta sin aprobación de gasto e o interventor fai un informe negativo, ao mellor neses momentos a vostede non lle preocupan tanto os informes técnicos. Pero ben, nada que decir, dende logo, contra estas 9 actuacións que se presentan hoxe, unha en cada parroquia. Creo que nunca deberíamos rechazar, ni mostrar rechazo, pois ás proposicións que se fan. Creo que todas elas, como xa se dixo aquí, moi necesarias, igual que se houvésemos proposto 9 completamente diferentes, serían seguramente igual de necesarias. Eu creo que nós sempre fomos plenos defensores da utilización dos fondos que a Diputación, neste caso, ofrece a través deste plan de obras e servicios para mellorar os servicios básicos do municipio, os servicios básicos das parroquias, que se falou, neste caso, moitas obras de saneamento, moitas obras de auga, de pavimentacións, de espacios de lecer, como poden ser os parques. Creo que todas e cada unha delas son importantes e hai que buscar, dende logo, o equilibrio nas mesmas. Eu creo que sempre pretendimos, con esos fondos, ir dándolle cobertura ás necesidades das parroquias, como digo, dun xeito equilibrado, dun xeito consensuado e dun xeito tamén que atendese a criterios como a afectación veciñal ou como o calado do que nos podía parecer que era a maior prioridade. É certo que para acertar é complicado acertar sempre, pero para acertar, nese ano 2022 puxemos en marcha esa enquisa pública de participación cidadá, gracias a que se detectaron moitísimas necesidades nas parroquias, como se dixo hoxe aquí, e que ademais a día de hoxe xa podemos ver materializadas moitas desas demandas que se fixeron por aclamación popular, como é a cuberta do Parque de Carreira, como é a grada da Fieiteira, etcétera, etcétera. Pero ben, máis que esas palabras referentes que dixo, palabras clave ás que se referiu hoxe o señor Suárez Puerta, pouco soubemos do resultado desa enquisa ata o día de hoxe, non?
nin se nos presentou o que foi o resultado da enquisa, nin se nos presentou tampouco, como moitas veces demandamos, pois esa proposta que iba a traer o Goberno ao pleno. Creo que antes, no Goberno anterior, era algo que tiñamos, pois por norma, presentarlle aos grupos sempre de xeito anticipado a proposta que iba a vir ao pleno. Eu sigo votando en falta, señor alcalde, de verdade, ese consenso, ese diálogo. Eu creo que podería ser unha proposta, dende logo, máis enriquecedora si contase co apoio de toda a corporación e co consenso de toda a corporación, porque, dende logo, como ben digo, a nós nos parece importante todo o que se fai, e me parece importante que se conte coa participación cidadá, pero tamén me parece importante, señor alcalde, que se conte co grupo da oposición, neste caso, ademais, grupo mayoritario do pleno. E, polo tanto, tamén queremos dicir con isto pois que si unha desas obras, a obra máis aclamada foi a do Campo da Guía, pois tamén foi unha desas 22 iniciativas. Nós non puxemos unha obra por parroquia, puxemos 22 propostas que nos parecían interesantes e equilibradas para poder xogar con elas. Pois nunha parroquia faz mención a un abastecemento, a unha pavimentación e ao mellor pois a un parque infantil. Eu creo que a partir de aí se pode equilibrar unha proposta. Non era para que as 22 nin moitísimo menos entrasen dentro desta proposta que fai o Goberno tripartito. Dende logo, creo que esas 22 propostas que fixemos se tuvo algunha cousa en conta, porque efectivamente coinciden en moitos casos co que tamén pedía a veciñanza, en outros non, pero que, dende logo, nós demostramos pois con reunións, con diálogo, con concelleiros prácticamente, menos en Corrubedo, en todas as parroquias do municipio, que estamos ao lado da xente, que sabemos o que pensa a xente, que nos gusta escoitar a xente, igual que nos gusta que tamén se nos escoite a nós. Tamén teño que decir que non se tuvo en conta ningún dos compromisos acadados en pleno, en iniciativas, como pudo ser o Parque para Olveira, que tamén se pedía pois na nosa iniciativa, pero que se truxo ao pleno a señora Pérez e que recordo que se aprobou por unanimidade, e que creo que tamén hai que ir dando pois un pouco de cobertura a todas esas iniciativas que, se non se meten pois nun plan de obras como este, dende logo, señor alcalde, creo que van a pasar a papel mollado. Estamos a falar tamén de 1.300.000 euros, do que, como se comentaba, un 62% vai a parar a gasto corrente. A min parece unha cantidade excesiva, dende logo, para ir a parar a gasto corrente. Nunca se adicou pois tanta cantidade en detrimento do que é a inversión. Levase incrementado o gasto corrente neste concello en máis de 2 millóns de euros dende que están no goberno. Aumentouse tamén a deuda en case 7 millóns de euros, que moitos falaban aquí, o señor o voceiro do Bloque Nacionalista Galego falaba neste caso da débeda. Eu digo que vostedes tamén aumentaron a débeda, polo tanto o que podemos ver é que aumenta o gasto corrente, aumenta a débeda e polo tanto o que hai que facer é reducir o gasto, non seguir gastando, e menos facendo pois apoloxía do que antes falaban de que iban a ser o goberno das parroquias, de que iban a invertir nas parroquias. Ben, pois o que están adicando a gasto corrente é en detrimento de poder invertir nas parroquias, porque hai moitas obras que están aquí, efectivamente, que pois eu comprendo que non se pode pavimentar toda a rúa Buenos Aires, pero ao mellor unha rúa como a Avenida de Ferrol, que tamén foi transferida da Deputación ao Concello, señor alcalde, hai que ir pensando en pavimentala en tramos, porque senón o día que queiramos pavimentar toda dun tirón vai a ser tan complicado como a rúa Buenos Aires. Ten que ir rematando, señora San Pedro. Sí, ahora mismiño. Ahora, igual que lle falo, pois, por exemplo, da rúa Mosqueiros, que nos pedíamos a pavimentación e vostedes propoñen a renovación da rede de abastecemento, se adicásemos un pouco menos a gasto corrente, poderíamos facer as dúas cousas, e creo que é moi necesario. Polo tanto, eu creo que para chegar a un entente deberíamos ter utilizado pois ese diálogo, que creo que houvese sido moi útil para todos e frutífero, dende logo, para a veciñanza tamén das parroquias. Eu o que quero decir é que vamos a estar a favor de todo isto que se está propoñendo, pero, dende logo, no que non podemos volver a coincidir é no fondo e nas formas de chegar pois a esta proposición. Creo que hai que escoitar tamén ao Partido Popular, creo que hai que levar adiante as formas do consenso e do diálogo, e, por último, señor alcalde, o que creo é que tamén se podía chegar a invertir máis nas parroquias e non levar tanto a gasto corrente como se leva aumentado durante os 2 anos que leva vostede dirixindo este axuntamento. Nada máis e moitas gracias. Grazas, señora San Pedro. Ben, vostede di que hai que investir máis nas parroquias. Estamos de acordo. Calquera grupo de aquí estaría de acordo en que hai que investir moito máis nas parroquias. É certo. Non lle vou a negar eu que iso non é certo. Pero tamén hai que ter en conta a realidade económica que ten este concello. Non só
vou a falar agora desa débeda que vostedes nunca queren contemplar nesa herdanza que nos deixaron, non? Esa débeda que nos lastra. Vou a dicir simplemente que os gastos en servizos e bens correntes, é dicir, na iluminación, na limpeza, nos servizos de abastecemento de auga, é dicir, os gastos que ten, por exemplo, cada familia, o Concello de Ribeira tamén se lle incrementaron. E incrementáronselle en 1,6 millóns de euros. Este goberno tomou a firme decisión no ano 2024 de non subirlle un euro de impostos a ningún veciño e veciña. Evidentemente, para non subir ningún euro de impostos hai que sacalos de outros lados. Pois preferimos a veces ir un pouquiño máis lentos nalgúnas cuestións que sí, son importantes, pero que estamos coidando das economías familiares. Estamos coidando tamén de que eses negocios que, como ben di o señor de Bricio, cada mañá teñen que levantar a súa reixa e poñerse a traballar. Por iso temos que destinar unha parte nestes fondos a gasto corrente. Pero é que xa yo dicíamos, hai concellos veciños, e non temos que ir moi lonxe, a Pobra do Caramiñal ou Boiro, destinan o 100% a gasto corrente. E o Concello de Ribeira non. Que fixemos nós? Pois destinar unha parte a gasto corrente para evitar esa subida de impostos, pero tamén destinar case 900.000 euros a investimentos nas parroquias. Iso quere dicir que investimos nas parroquias, excluindo Ribeira, o 91% dos fondos do investimento que realizamos van ás parroquias, ao rural de Ribeira. Iso tamén quere dicir que nós estamos concienciados en que as parroquias teñen que seguir aumentando eses servizos básicos, pavimentacións, auga, saneamento, e tamén melloras en espazos deportivos ou de lecer, como son os parques. Claro, falaba vostede de que hai que empezar a pavimentar a Avenida de Ferrol, efectivamente, pero que sabía, se non fose titularidade do Concello, xa a Deputación a podería ter pavimentado. Pero vostedes pediron a titularidade para o Concello dunha estrada pola que pasan miles de vehículos diariamente e cunha capacidade para poder pavimentar escasa dentro do propio Concello de Ribeira, porque non temos os recursos suficientes como ten ao mellor unha Deputación provincial. Fala vostede de que na Rúa da Agriña podíase pavimentar enteira, evidentemente, pero nós vamos a facer ben as cousas. Estou seguro de que se vostedes estiveran no goberno pavimentarían toda a Rúa da Agriña. Estou seguro. Para despois, dentro de 3 anos ou 2 anos, volver a levantala porque os servizos que hai abaixo hai nos que renovar. E nós iso é algo que estamos facendo. Renovamos os servizos e pavimentamos a rúa. É certo que así podemos facer menos actuacións, pero nas actuacións onde metemos saneamento ou auga potable, queda perfectamente e esa rúa non hai que volver a tocar en anos. Por tanto, iso é un investimento a futuro, é xestionar os cartos de maneira eficiente. E despois, falaba da falla de participación. Bueno, vostede agradezo, polo menos, que recoñeza que hai algunhas actuacións que vostedes propoñían dentro desas 22, por exemplo, que hai tres actuacións que tamén propón o Partido Popular, non? Como é ese saneamento nos muiños, a grada de Carreira, ca que coincidíamos todos os grupos, e a parte a propia veciñanza de Carreira, ou a pavimentación da Agriña, pois tamén unha parte tamén se contempla, pero tamén nos incluímoslle tamén o saneamento. E despois dicirlle simplemente que para que vexan que este goberno participa e é transparente, non só fixemos esa consulta veciñal a través das nosas redes sociais ou páxina web do Concello, é que ao longo de 2024 tamén percorremos as parroquias facendo unha escoita activa do que nos di a propia veciñanza e, ademais, hai que ter en conta que o goberno de Ribeira é plural e 3 dos 4 grupos que ten a Corporación Municipal soubemos chegar a un entendemento de cales son as prioridades para investir este plan único, que está dotado con 1,7 millóns de euros. Por tanto, aí vese a nosa capacidade de diálogo, de entendemento, e cando sempre acordan 3 grupos de ideoloxías e pensamentos diferentes. Hai participación dos propios veciños e veciñas. E vostedes, pois, sempre están con que todo está mal o que se fai por parte do goberno, pois, como comprenderán, o problema, quizáis, non o teñamos nós. En todo caso, vamos a pasar a votar esta proposta do plan único e agradeceríalle tamén, xa que así o expresaron,
que estas actuacións pois son positivas para toda a veciñanza. Entendo que tamén vostedes voten a favor de que estas propostas hoxe saian adiante. Por tanto, non habendo nada máis que engadir, vamos a pasar á aprobación desta participación no Plan Provincial de Cooperación e Obras e Servizos, Plan Único 2025. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois queda aprobado por 11 votos a favor e 10 abstencións. Non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Moitas grazas.